Si queres, emendámoslo, eh? Porque a barba combinaba mellor tamén azul. Gustaríame ver a almofada. É que te dicir, a lavandería a ver que na arregla despois. Bueno, en fin. Estamos no Nimba Canimbo e, por favor, Jaime, bótame sintonía. Bueno. A mí esto me parece algo de máis, eh? Jaime, por favor, pensei que non lo mamamos ben. Eso. Aí sí, veña. É que non podo con vos, eh? Coitadillo. Pero o importante é que vamos, bote histórico nesta última tanda. 1.000 euros. Que foron por aí. 1.000 euros ben, verdad? Viña ben, hoxe pola... Bueno, pois... máis contento quedou el. Unha pedrea, non? Unha pedrea que teño con isto na cabeza, que tendremos que algo ideas. En fin, hoxe xogamos, veña, redoble nestas caixas de cartón, porque vamos a xogar por 300 euros. Reiniciamos o bote, aí o temos. Mira, tamén sale azul todo. Non sabía que había tanto azul neste programa. En fin, vamos ca... Xa sabedes que temos 3 pistas e onte os fillos, tipos de Cristo, que os fillos non traen nada boa. Que acertaron os fillos o día de onte, que ela non sabía. Porque como lindo público sempre é supervalioso nas casas. Bueno, pista número 1, vamos. Aí temos aquí a un señor que é actor. Famosísimo. Músico tamén, Sí. Will Smith. Pode ser, Will Smith, vale bien. Will Smith. Que dá unha arbofetadas moi boas. Non exento de polémicas moitas veces, non? É verdade que ás veces copa máis titulares por cousas alleas a súa carreira. Tivo moitísima carreira e fíxose polémico por un día. Chamos un día un matas un can e chamanche un matacans. Bueno, pois aí está a primeira pista. Xa saben que imos ter 3 ao longo da tarde e con esas 3 terán que atopar o que buscamos. Xa verás como xe que non hai reto ni nada, hoxe non acertamos, estamos a buscar. Bueno, pode rapar a cabeza un segundo. Reto aí que estamos a hacer, non? Bueno, vale. No, xa queremos merenda. Como van as flores? As flores están florecendo, moi ben, eh? Eu creo que... Non nos pides extraer unha, non? No, xa, é que... Están ali porque ali coñen mellor tempo. Que queres, probalas? O meu tamén. Por suposto. Está Duarte, o tío, xa preparando. Mira, que... Ai, que se está botando ya o azúcar por riba. É o momento, Azúcar mezclado con canela. Ah, leva canela tamén? Sí. A verdade que Celia fainos con amor e con cariño. Mira Duarte. A verdade que hai que reclamarlle unha cousa a Duarte, que levo 2 semanas dicindo, no, pa semana trae o cocido. Sí, é certo. Sí, por agora imos de sobremesa en sobremesa e o cocido ainda non o probamos. Hombre. Pero podemos ir papar as flores ou... Vende pa aquí, vende pa aquí. Isto está... Veña, mire Está casi listo, está casi listo. O que ten lógica e o que temos que intentar explicar para a xente da casa é como se fan. Vale, recordámoslle. Un pouquiño de fariña, leite, non? Ovos, cantos ovos? Así ao ollo. Pois eu suelo usar 2 ovos por cada 250 mililitros de leite. Vale, 2 ovos da casa, por favor. Si, da casa, por favor. Porque senón a xente igual se motiva e lle bota pa diante. Non é plan que salamos. Mira como cheira, mira como cheira. Mira pa aquí, cousa bonita. É que ademais é bonito de ver. É que é bonito de ver, É bonito de ver, sí, señor. É hipnótico, porque ti fíxate o golpiño que lle pega. Mira, claro, ela empapa aí o ferro e ahora mira o golpiño. Mete o aceite fervendo e ahora que a man dalle... Mira ese meneo. Epa, ti xa sabes que iso vai estar bo. Se ven mellor saber. Eu non sei se podo facer os honores, amigos. Bueno, os honores, xa onde van, non? Con Duarte con... Vouche dicir que lle botamos extra de azúcar porque sabemos que che gusta. Claro que sí, veña, colle unha cartera. Porque na tua zona son típicas. Raquel, ou non? Na miña zona non son típicas, pero na zona dos meus avós, en Ramirás, ali que houbo moitísima xente emigrada a Venezuela,